No. Vale. Pois nada, Jorge, supone que a túa cara di moito de todo sentido do vestiario, non? Pois algo que os formes tes 2 puntos a victoria. Sí, a ver, evidentemente da maneira que é o final, sí que é verdad que, bueno, quedas ca mellor das caras, pero bueno, creo que tamén é verdade que non fixemos un partido como para gañar os 3 puntos, porque, bueno, xusto no desconto da primeira parte, nada máis sair, colles vantaxe no marcador e, bueno, o partido creo que non estaba pasando nada ata o penalti que facemos, e, bueno, a partir de aí sí que é verdade que, pues, creo que eles teñen unha ocasión máis e logo outro penalti que volvemos facer, que, bueno, sabes que en canto esos partidos que están 2-0 o rival ponse 2-1 por diante, bueno, o ti metes nunha contra 3-1, sabes que vas a sufrir ata o final, bueno, pois así foi, bueno, así conseguiron o empate, que non hai moito que obxectar, a verdade. Dicías, esas dúas xogadas que consiguen poñervos por diante no marcador sin gran partido, pero non sei se os dous penaltis, porque tampouco eles, o Llanera fixera minutos tampouco para sacar a... Sí, por eso digo que evidentemente eu non vou dicir aquí que íbamos gañando injustamente, verdad? Íbamos gañando por situacións puntuais nas que acertamos, unha vez que nun partido incómodo, que é un partido no que estás ben, pues, tes unha vantaxe de 2-0 totalmente injusta, pois, bueno, polo menos non... Tampouco creo que sone a crítica para os xogadores, pero, bueno, tiraron nos, joder, facendo 2 penaltis nos picos das áreas. O sea, ao final se me dis que, non sei, que vais a quitar un gol, que te dá o balón na mano, ao final son situacións, bueno, non sei se decir evitables, porque ao final os que están no campo son eles, a velocidade que va o rival ou non, pero, bueno, pues, evidentemente tens que tomar decisións nese momento, pero, bueno, creo que tal e como estaba o partido, que non estaba pasando absolutamente nada, e máis, creo que se podía caer un gol máis era porque nos en algún contraataque saíamos con espacio e Pacho nos estaba facendo moito dano, pero, bueno, que te digo, sobre todo que me dá pena porque é un día malo, que tens que sacar 3 puntos, non estás ben, e dentro deso, pois, bueno, non regala, pero, bueno, ao final outro día será que nun partido malo noso, pois sacaremos 3 puntos. Tamén te digo que nesta categoría, no fútbol en xeral, cada semana todo cambia, entón, bueno, temos que valer para aprender, pero tampouco hai que volverse locos nin nada do outro mundo, verdad? Hola Jorge, que tal? Ainda que o partido do Berga non estaba sendo todo fluido que querías, non estaba fácil, o partido non estaba sinxelo, ainda así o guión estaba sendo perfecto, porque un gol ao final da primeira metade, outro gol ao inicio da segunda, son eses goles psicolóxicos que o outro equipo prácticamente bota a lona, non? Que pasou para que o Llanera se metese no partido, ademais deses 2 penaltis? Pois eu, que sinceramente, creo que tan psicolóxico foi o gol no descanso como no principio, como psicolóxico ese momento que les meten o 2-1, e creo que aí, ao final, hai momentos de partido, pois, sobre todo eso, porque ti, de repente, un 2-0 que partido, pois, que estaba controlado, verdad? Non quero tampouco, non daba a sensación de que eles tiveran nin ocasión, nin chegaran con facilidade, nin nada. Non creo que cambiara nada, simplemente cambiou pois, ese momento de partido no que eles consiguen o 2-1, que, bueno, ao final eles non teñen nada que perder, pois, bueno, entendo que tes ese medo a perder o que tes, o equipo contrario pois xoga como se xa non houbera fin, que é verdade, e ao final, bueno, consiguen o empate nese momento, por de todo que, bueno, ao final incluso logo cando nos empatan temos 2-3 situacións para chegar a la contraria, entón, bueno,
quédate un pouco a pena de que dentro do controlable, creo que son situacións, bueno, que pouco podemos controlar, e logo, eso que te digo, os últimos 10 minutos é máis un pouco descontrol do gol e o medo a perder, que seguramente, pois, na xornada 20 se estás máis rodado e estás con a situación tranquila, pois xogas os 10 minutos con máis tranquilidade, se estés abaixo, pois encima sería peor, igual perdías os 3. Bueno, xestión de momentos de partido, supoño. Despois deste guión tan cruel, como estaba o vestiario? Supoño que algo amolado. Sí, bueno, pero o sea, eu entendo que é duro perder no último minuto de penalti, ou, bueno, empatar neste caso, o último porteiro pues, para o penalti e meten o rechace, pero, bueno, máis que triste, que creo que temos que estar enfadado con nós polo partido que fixemos, por lo que creo que temos que deixar ben claro que somos, que a enerxía ou as gañas de gañar que poñen os equipos cando xogan contra nós, salvo os 3-4 de arriba, creo que é superior a que poñemos nós, porque nos pensamos, ou a xente nos di, que somos moi bons. Deixamos boa imaxe aquí contra Viles e Numancia e pensamos que ao final esos partidos vamos a sacar porque a xente di que o Bergantiños é o mellor equipo do grupo. Sinceramente digo, é unha cuestión de enerxía, de darnos conta de onde ven o equipo, que nin o metín nesta categoría, que somos un equipo recién ascendido, que cada punto sabemos o que costa, e cando nos demos conta de que sí que temos xente talentosa e xente que bueno, que se facemos as cousas ben, podemos ter un ano divertido, pero creo que debemos ser conscientes do que costa sumar puntos contra calquer rival nesta categoría, que, como digo, cada semana é tan igualada que vai ter a oportunidade de conseguir 3 puntos contra calquer rival. Estes agora son 2 semanas nas que intentando facerse forte a facer do campo da Seguira o Sabuso Fortín, 2 semanas seguidas nas que vos pasa o mesmo guión de un partido gañado que vos acaban empatando. Non sei se está exceso de confianza ou non teñen que ver un partido con outro, que tamén pode ser. Crees que acusa o equipo exceso de confianza cando se ve por diante do marcador, por todo iso que dis, de que... No, creo que fixemos 2 moi bons partidos contra equipos moi bons que seguramente nos han confundido para xogar contra equipos da nosa verdadeira liga. É o que creo. Non sei se é confianza, se medo, se é xestión dos últimos minutos, se somos un equipo recién ascendido con xente xoven que ao final a veces neses últimos minutos non ten a pausa suficiente, pero o que me dá a sensación é eso, que creo que igual estamos sendo demasiado, non sei se optimistas, incautos, non sei o que, pero creo que, como se di sempre, o Lexo creo que debilitounos bastante. Entón, bueno, creo que ao final isto é un golpe de realidade, máis aló de que nos demos conta que podemos gañar de calquera, como hemos demostrado, pero calquer equipo pode, xa non te diño gañar, sen darlle unha volta en 15 minutos a un resultado que era moi claro para nós. Se vale, benvido sea a tristura, ao dolor, ao mal momento, temos que crecer a partir destas situacións. Ojalá crecer a partir da vitoria, pero, bueno, sí que é verdade que deume esa sensación de que, bueno, que igual pensábamos todos que íamos sacar os puntos máis facilmente do que acaba de costar, e, bueno, a demostración ha estado aquí nun mal partido e nun mal resultado. Que forza, grazas. Grazas. Nada, a vos. Non está de máis un pouco de ego, de creerse vos, pero bueno, así está.